Xa saíra o sol, pasou aquilo. Era redondo e marrón, parecíase un chisco a un chourizo. E o peor de todo, caéralle xusto na cabeza. Poche boa, quen me fixo isto na cabeza? Pero era tan curta de vista que xa non puido descubrir a ninguén. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle unha pomba que nese intre pasaba por alí. Eu non, porque eu fago así. Flash. Unha pinga branca e húmida petou no chan, xusto á beira da toupiña e batuxoulle a pata dereita. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle o cabalo que pacía no prado. Eu non, porque eu fago así, plof, plof. Cinco bolas pesadas case enriba da toupiña. Quedou profundamente impresionada. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a lebre que estaba entretida cunha cenoria. Eu non, porque eu fago así. Ta, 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 ta. 15 barotos redondos asubiaron nos oídos da toupiña. Salvouse cun brinco arriscado. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a cabra sacándoa dos seus soños. Eu non, porque eu fago así, clac, clac, cloc, clac. Unha chea de cirolos cor caramelo rodaron pola herba e á toupiña case lle gustaron. No, que dices? Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a vaca que estaba rumiando. Eu non, porque eu fago así. Chof. Unha masa marrón verdella espallouse pola herba ás rentes da toupiña. Esta alegrouse moito de que non fose a vaca quen llo fixera na cabeza. Fostes vós fixo isto na cabeza? Estivo a piques de preguntar de novo, pero ao achegarse viu que só eran dúas moscas gordas e negras. Estaban comendo. Por fin alguén me pode axudar. Pensou a toupiña e volveu a preguntar. Quen me fixo isto na cabeza? Non te movas. Zoaron as dúas moscas e logo, despois dun anaco, dixeron: Está claro, foi un can. Por fin a toupiña sabía quen lle fixera aquilo na cabeza. Xan Pedro, o can do carniceiro. Veloz como un raio, gabeou pola caseta de Xan Pedro e... Plin! Unha cagadiña negra aterrou xusto na cabeza do can. E, feliz e contenta, a toupiña volveu desaparecer na terra. terra. Fin. Fin.